naquelas noites de San Simón, o máis pequeno ruido, o traqueteo dunha motora chegando polas noites, pois iso metía moito medo. Meu pai foi 2 veces na camioneta para fora da illa, entendes? E 2 veces veio de volta, porque dixeron, non hai máis, non caben máis, cierren. E os que non cabían viñeron de volta para a illa. Os que morreron dentro da illa poden andar sobre 500 e pico. Hai outros que lle engaden os que se quitaban da illa mediante as chamadas sacas, que foron moi famosas, non? Paseos, ou os que quitaron tamén da illa para filar, porque estaban condenados á morte. Entón aí o número sube bastante máis, a 600 e pico, 700. El hecho de que ese espacio tan maravilloso que es San Simón fuera convertido en un lugar de represión y de muerte para tantísimas personas, ¿no? Es algo que me impactó mucho, ¿no? Y luego ya saber el destino concreto de tantas personas cuando pude ir investigando es lo que me empujó a querer profundizar más en la historia. Isto pues, debería ser un primeiro paso para que o xestor, neste caso a Xunta de Galiza, por concesión do Estado, teña que ter máis respeito pois por a historia da illa. Non queremos que esta declaración de lugar da memoria invada competencias da comunidade autónoma e, desde logo, tampouco pensamos que deba ser unha figura que limite ou que, en fin, estableza restriccións sobre a tipoloxía de actividades e o rango de actividades que se poden programar e autorizar nese espazo. O Concello non ten constancia nunca do que ali sucede. Por eso, a Fundación Illa de San Simón sería para darlle ese contido de actividades e de que outros, neste caso asociacións, colectivos, podan formar parte, como era antiguamente, vale? A gran aportación é que el naceu, existiu e nos brindou unha maravilla absoluta que é todo o seu legado gráfico. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.